Agora imos ver como podemos restablecer un dos nosos cursos. A operación de restablecer debémola facer en setembro, cando queramos desmatricular os alumnos que tivemos o curso anterior e deixar o curso limpio para ben ocultalo e facer unha copia de seguridade e ir a outro centro ou ben matricular novos alumnos. En este curso temos matriculado alumnado que ten entregadas tarefas. Vale, imos ver entón como poderíamos facer. Vale, fixadevos, temos aquí en participantes, temos unha serie de rapaces que están matriculados. Entón, para restablecer o curso, imos facer o seguinte. Vamos á pestana de administración e dámoslle a restablecer. Vale. Cambiamos a data de inicio de curso, se queremos, eliminamos as actividades, eliminamos os rexistros, eliminamos as notas, os comentarios, os datos de completado, as asociacións de blogs. Desmatriculamos os usuarios estudantes. Non vou eliminar nin os elementos nin as categorías do libro de cualificación, pero sí que vou eliminar todas as cualificacións. Se houbera conversas, quitaría as mensaxes. Se houbera escollas, quitaría as respostas. Se houbera foros, quitaría os comentarios. Se houbera glosarios, decidiría se quero conservalos para outro ano ou quero eliminar todas as entradas de todos os glosarios. Se houbera tarefas, eliminaría as entregas. E, no meu caso, como hai podcast, eliminaría todos as entradas feitas nos podcast, vale? E daríalle a restablecer curso. Agora mesmo me vai a saír unha pestana, de acordo? Doulle a continuar e xa estaría. O curso xa non ten participantes. Os participantes aquí, de acordo? Somentes está o profesor do curso. E xa non hai nin entradas de foros, nin chats, nin nada. Así queda o curso limpo para o ano que ven. Veña, grazas.